Os homes vivían de maneira moi sinxela e dependían completamente da natureza. Os homes do Paleolítico cazaban os animais e comían a carne crúa, xa que aínda non coñecían o uso do lume. Tamén pescaban nos ríos e recollecían froitos do bosque, raíces e sementes. Nómades, é dicir, non tiñan un lugar fixo onde vivir. Movíanse dun sitio a outro buscando alimento e refuxio. A maior parte do tempo vivían en covas ou baixo abrigos naturais para protexerse do frío e dos animais salvaxes. Ás veces morrían porque non sabían que froitos se podían comer, xa que non tiñan coñecementos para distinguir os que eran perigosos dos que eran seguros. Co paso do tempo, comezaron a fabricar ferramentas con pedras sen tallar e con osos de animais mortos, o que lles axudou a cazar mellor e a defenderse. Un dos descubrimentos máis relevantes daquela época foi o lume, que segundo se cree foi descuberto cando un lóstrego caeu nunha árbore. O do lume permitiulle esquentarse, cociñar os alimentos e espantar os animais perigosos. Machacaban sangue, tuétano de oso e minerais. Con esa mestura creaban unha pasta que utilizaban para facer as pinturas rupestres. Facían pinturas rupestres de mans, bisontes, mamuts, cervos e outros animais. Paleolítico comezaron a pulir a pedra. Como agora vivían mellor, os poboados aumentaron a súa poboación e non necesitaban construir máis vivendas debido aos novos obxectos e ferramentas que ían descubrindo. Comezaban a domesticar animais como ovellas e cans. Construían cercados para protexer os animais. Comezaban a cultivar cereais como o millo, a cebada e o centeo. E tamén a fabricar figuras como xarróns feitos de cerámica. Fabricaban telares para manter os fíos e recoller a la tecida.
comezaron a fabricar fornos de fundición e, grazas a eles, descubriron novos materiais. Primeiro o cobre, máis adiante o bronce e finalmente o ferro. Algúns monumentos como os menires, os dólmens e os crómleques servían para enterrar as persoas, realizar rituais, funcionar como calendarios ou cumprir finalidades religiosas. Queulles da man unha pedra con forma circular e viron que rodaba. Grazas a ese suceso descubriron a roda. Descubriron que ca roda podían facer transportes que lles facilitaban os traballos. Por exemplo, o arado, que precisaban para facer as tarefas do gando. Descubriron que os paus flotaban na auga. Entón colleron moitos paus, puxéronos en fila e atáronos. Deste xeito decatáronse que podían desplazarse pola auga. Ao engadir a vela, decatáronse de que podían moverse máis rápido e chegar a lugares máis lonxanos. Pero iso é outra historia.